En plena campaña electoral, a Reitoría da Universidade de Vigo, o edificio xurídico empresarial do campus de Ourense acolleu este venres o segundo dos debates electorais que se desenvolverán nos 3 campus da universidade entre as candidatas e candidato presentados. Carmen García, Nos Universidade, Jacobo Porteiro, Consenso, e Belén Rubio, H2040, expuxeron ante a comunidade universitaria as súas propostas de futuro para o campus de Ourense, en temas que abranguen dende o mapa de titulacións á especialización do campus Auga ata a investigación e a vida universitaria. O debate, moderado polo xornalista do Grupo La Región, Antonio Nes Pereira, estivo articulado en 4 bloques. O primeiro deles centrouse no modelo de campus proposto por cada candidatura para o seu mandato, abordando, entre outras cuestións, as infraestructuras e o papel que debe xogar o campus Auga. No segundo bloque, as candidaturas tiveron que responder á pregunta de que propostas teñen en profesorado, titulacións e internacionalización. E seguiu cun terceiro bloque no que as candidatas e candidato explicaron as súas apostas para potenciar a investigación e a transferencia de coñecemento dende o campus de Ourense e reforzar a súa conexión co tecido social e económico. O cuarto e último bloque permitiulle ás 3 candidaturas expor ante a comunidade universitaria medidas concretas para mellorar a experiencia universitaria no día a día.